Bueno, por boa tarde, benvidos a este pleno extraordinario. Saudamos aos membros da corporación, saudamos ao público que hoy temos algún, por lo menos, e tamén saudamos ao público que nos pode estar escuitando a través de este medio de emisión. Bueno, traemos hoxe a este pleno extraordinario solamente un punto que é a aprobación do proxecto de investimento do Plan Provincial Único. Cando quera, señor secretario. Procedo a parte dispositiva da Comisión Informativa de Desenvolvemento Local, que é a seguinte. Primeiro, aproba o proxecto técnico de renovación de servicios e pavimentos en Rúa Camiño Real, redactado pola arquitecta técnica municipal Fátima López Soto, con data 15 de febreiro de 2022, con un orzamento base de licitación de 121.967,84 euros. Segundo, dá traslado do presente acordo á Diputación Provincial de Lugo. E ben, bueno, isto xa foi informado outro día na sala de comisións, onde se expuxo, onde se justificou, onde se argumentou a través do secretario a explicación pola cual se trae a este pleno extraordinario a aprobación do proxecto relativo á renovación de servizos e pavimentación da Rúa Camiño Real, que está valorado en 121.967. Bueno, o plan único sacouse unha data para solicitalo, esa data rematou aproximadamente o 11 ou 12 de febreiro, nosotros enviamos a documentación antes desa data, había, como se non había fórmula ou non estaba feito ou rematado o proxecto, había un mes para presentar, Bueno, pois ese mes nosotros vamos presentar bastante antes do mes, de que caduque o mes, porque vai ser aprobado o plan único dentro de pouco tempo, e xa hai que incluir este proxecto. Claro, por que se trae aquí? Pois traes aquí basicamente porque ao estar sin aprobar os orzamentos, hai unha aportación do Concello que son 9.500, que non hai unha cuantía ainda específica clara para este investimento, e tamén hai que, de algún xeito, aportar ou corresponder ao pleno unha cuestión deste tipo porque non hai a aprobación dos orzamentos aínda. Por eso se trae, non hai por outra razón. Inmediatamente, unha vez que esteña aprobado o plan único, xa sí que se conta xa co orzamento en xeral do que todo que corresponde ao plan único deste ano, e xa se incluso se pode incorporar aos orzamentos do ano 2022. Bueno, xa saben que foron informados e vamos a abrir un turno de intervencións e posteriormente aprobaremos o punto. Don Mario, cando que... Ben, grazas, señor alcalde. Sí, unha obra que, visto o proxecto, sobre todo as fotos que hai no mesmo, xa explican a necesidade da mesma, xa iba unha obra na mesma rúa, pero noutro emplazamento, xusto pegado o ano pasado no plan único, e, bueno, o mesmo que preguntamos na comisión informativa, tamén saber, aproveitando a conxuntura, que foi desa outra obra, porque tamén é interesante pois, co coñecemento que se vai reparando todo o integral desa rúa ao Camiño Real. Somos conscientes da situación actual para licitar e executar obras debido ao incremento dos costes e dos materiais, e por iso creemos que ao mellor a planificación, o sea, que hai, debe ser, ao mellor hai que modificala sobre a marcha, porque igual as obras de menor cuantía son máis sinxelas de sacar adiante, non? E con respecto a isto, recordamos que o noso plantexamento é o de que se encargue por parte do Concello un plan de urbanismo, de humanización e de mobilidade para o Concello que desenvolva o plan xeral, porque senón o que se faiga, se non é mediante esa planificación, para nós é froito máis da improvisación que de outra cousa, non? Entón, insistimos con esa demanda que temos feito, que xa fixemos neste mandato anterior, e queremos que, bueno, pues que sería o ideal para toda a veciñanza e para a vila en xeral que se levará a cabo. Moitas grazas. Moitas gracias. Don Manuel. Moitas grazas, señor alcalde. Vexo que é vostede optimista e xa sabe que se vai aprobar este punto da orde do día. Ben, antes de nada, debo de facer pública unha forma de proceder que xa é reiterativa pola súa parte, e da que vostede se queixou amargamente no seu día, de forma totalmente infundada. Refírome ao que sucedeu xa hai tempo cando houve unha visita institucional por parte da Consellería de Pesca ao Porto de Burela, e a vostede queixouse de que só o avisaran cuns días de antelación. Bueno, que sorte tivo vostede entón, que sorte tivo vostede. Onte, ás 6 da tarde, houve un acto no Parque Rosalía de Castro,
Vostede trasladounos a invitación con menos de 4 horas de antelación. Con menos de 4 horas de antelación. Isto non deixa de ser anecdótico se fora a primeira vez que sucede, pero, por desgracia, esta circunstancia xa se levou a cabo en diversas ocasións por parte do seu goberno. Digo yo con total claridade, señor alcalde, se vostede ou os membros do seu goberno non queren que aparezamos nos actos institucionais do Concello porque lles molesta a nosa presenza, téñeno moi fácil. Fan o que fixeron en numerosas ocasións ao longo deste mandato e non nos inviten. Así de simple. Se así pensan que van a gañar uns poucos votos, fágano. Se vostede quere seguir sendo este tipo de alcalde, señor. Se pola contra quere exercer o seu cargo con honestidade e integridade, practique aquilo que vostede lle solicitaba no seu día, repito, de forma totalmente infundada, á Consellería de Pesca neste mesmo salón de plenos, aquí mesmo, e avísenos coa debida antelación aos actos. Nos agradeceremos. Pero non faga esta pantomima de avisarnos á última hora, algo que xa fixeron en algunha outra ocasión, para ver se hai sorte, temos algún asunto que atender e non aparecemos. Esta actitude, señor alcalde, é moi similar á que vostede tivo a hora de tramitar o plan único do Concello de Burela. Moi similar. Explícome. Díxonos en diversas ocasións que nos ia avisar para falar sobre o plan único. Fíxese vostede. O día 7 de febreiro, a iso das 6:30, mandounos un email cun resumo do custe das diferentes actuacións que pretendía levar a cabo o plan único de Burela. Algo que consideramos que está ben feito, todo hai que dicirlo. Sen embargo, a media mañá do día 8 de febreiro, ao día seguinte, xa tiña vostede aprobada as actuacións do plan único, mediante un decreto de alcaldía. O 7 ás 6:30, xa mandounos un email para que véramos, e ao día seguinte, a media mañá, con menos de 24 horas de distancia, vostede xa tiña aprobado o decreto, sin falar con nós para nada. Eso que dixo que iba a falar con nós, vale? Se realmente ten vostede a intención de falar sobre o plan único e buscar un consenso, algo que sería moi notorio, por que non convoca vostede cando menos unha reunión de portavoces? Por que non o fai? Señor Llano? A menos que isto sexa un novo paripé dos seus para parecer que consensúa algún tipo de asunto coa totalidade da corporación. Se vostede quere que apoiamos algún tipo de medida proposta polo seu goberno para Burela, para transmitir á veciñanza algún tipo de consenso, esta non é a maneira, señor Llano. Non é a maneira. Xa yo preguntei en algunha outra ocasión. Vostede quere ser recordado por este tipo de proceder á fronte do Concello? Vostede saberá. No referente ao plan único. Esta é a primeira vez que non se trae ao pleno a totalidade do plan único. A primeira vez. Senón unha parte do mesmo. Neste caso, o principal gasto nos investimentos. A obra de renovación dos servizos e pavimentos da Rúa do Camiño Real. Ben. Somos conscientes de que este tipo, de que isto se vai conforme á normativa. Somos conscientes disso. Pero no resto de ocasións, a pesar de que a normativa o permitía que non se fixera así, vostede trouxo ao pleno a totalidade do plan único para a súa exposición e debate. Que pasou esta vez, señor Llano? Que pasou esta vez? Apretan os zapatos. Cambie de número se lle apretan os zapatos. Ou é que xa non é só o Grupo Municipal Popular de Burela o único que alza a súa voz en contra da situación na que vostede está a asumir a nosa vila. Somos conscientes de que aprobar prácticamente a totalidade do plan único mediante o decreto da alcaldía é moitísimo, pero moitísimo, repito, moitísimo menos traballoso que facelo mediante a súa exposición plenaria. Facelo mediante un decreto da alcaldía é moito menos traballoso para vostede que facelo mediante exposición plenaria. Señor Llano, é vostede a lei do mínimo esforzo. A lei do mínimo esforzo. É vostede consciente de que, grazas á tecnoloxía, pode presidir estas sesións plenarias deitado dentro da cama? É vostede consciente? É unha idea madúrea, madúrea. Menos que a iso non se podería facer pola súa parte. Así está Burela. Así está. No referente á obra, a ver se por fin se remata a remodelación dos firmes da Rúa Camiño Real. A ver se por fin, Miren, que non lle foi solicitada ben veces dende que comezou o seu mandato. A ver se por fin se completa dita obra. Esperemos que, tal e como lle manifestamos nunha desas solicitudes reiteradas, con esta obra tamén se mellore a sinalización da Rúa do Camiño Real, particularmente a señalización vertical. Confiemos en que, por fin, vostede se digna en endereitar sinais verticais que nesta rúa tan transitada están permanentemente tortas.
aumentando deste xeito a inseguridade dos vehículos e dos viandantes. Pero falando de seguridade, confiemos en que por fin vostede teña a ben arranxar de forma eficaz a balaustrada situada preto dun hipermercado de produtos para o automóbil. Sí, a mesma que lle levamos 4 longos anos pedindo que arranxe porque podía repetirse a desgraza que no seu día houbo neste lugar. Xa sabemos, pois, cal é o tempo que a vostede lle leva interesarse pola seguridade dos veciños e veciñas da nosa vila. 4 longos anos. Moitas grazas, señor alcalde. De nada, don Manuel. Está moi ben isto. Non se tocou o punto para nada. Para nada. Vamos a ver, a mí gustaríame, son transparente, que me coñece sabe que institucionalmente non me mete mano naide porque eu sempre invito ou trato de ir onde me invitan. É así. Sexa cando era un goberno X e ou Z, sempre tuve esa costume porque pareceme de educación e desde logo de boa persoa a estar sempre naqueles sitios onde te invitan e tú invitar a aquela xente que ven a Burela. Cousa que vostede está marcando aquí de que anunciamos moi tarde a actuación musical no Rosalía de Castro. Bueno, é certo que non foi ca velocidade do ano pasado, pero foi por unha cuestión única de disponibilidade da Escola de Música. Dubidamos hasta o último momento se se podía facer ou non, porque o alumnado tiña outra actuación que foi máis tarde, pero bueno, dubidamos en cuando soubemos que sí, que podían, inmediatamente chamei aos 2 voceiros, eu mandeilles unha mensaxe. Así que por ese lado, espero que non teña ninguna dúbida. Avisámoslo 4 horas antes, pois, ou 5. Eu soupeno tamén 5 horas antes. O sea que en esa cuestión non houve para nada ninguna dificultade. Home, é verdade que outro día veo, por exemplo, a presidenta de Portos, avisáronme, pareceme ben que conviden ao alcalde, eu fui ali, estuve falando con ela, moi ben, todo perfecto, xa sabe que non hai ninguna dúbida, ni ningún reparo en atender e ser atendido, e, bueno, eu creo que razonamos perfectamente, vimos as necesidades do Porto e estivemos, pois eu penso que en boa armonía, falando do mellor para Burela, e así quedou marcado, non? Outra cosa que non entendo, eu, e digo yo do certo, é que vai a usted como concejal, si é alguén que veña aquí como oficial, que ven como presidente de Portos, non ven como membro do Partido Popular. Entón, por que razón nunca se invita ao Bloque Nacionalista? Por exemplo. E a min, teñeseme colado varias veces, que non me invitaron para nada. Entón, pois, eso terán que usted explicarlo. Por que razón vai usted e non vai don Mario, por exemplo? Por qué? Porque se é un acto oficial, a representación ten que ser de os voceros que estamos neste concello. Así que usted aparecen todas, aparecen na sanidade, aparecen tal, e a nosotros non aparecemos nada. Por que razón? Que non queremos que nos vexan con vostedes, home? Pois parece ser que é certo, últimamente. Pero eu xa lle digo, con respeto institucional, e así lle dixen outro día a presidenta de Portos, vou ir a Santiago, vou ir a visitala, vamos a seguir tratando os temas. O sea que en ese aspecto non proteste, porque en todo caso teríamos nosotros moito máis que dicir. Do plan único, que quere que lle diga? Mandámoslle a información e sorprendeuse vostede outro día que non tuvera unha intervención, pero realmente isto está acondicionado, xa además expliquei partida por partida, por que razón iba a este punto, porque como distribuímos o resto, o programa de axuda no fogar, o programa de fomento do emprego, o todo lle expliquei outro día na comisión informativa. Adátase perfectamente ás bases, é que pouco hai que facer, porque realmente tiñamos un pleno, e este pleno sirve para, de alguma maneira, aprobar unha das partes importantes como é un bo investimento para a rúa do Camiño Real. Pero eu penso que está todo perfectamente desglosado, indicado, aportado, a aportación que hai a cada cousa, de acordo cas bases. Así que aquí non hai moito máis que decir. Faise así hoxe e faise única exclusivamente por esa razón, porque necesitamos aprobar o proxecto antes de que sexa aprobado o plan. Non hai outra cousa. E faise, pois, bueno, tratando, vemos que exactamente é unha boa obra. Dicen ustedes que levan 4 longos anos.
anunciando isto. Bueno, hai moitas cosas que se están querendo facer en Burela, non se dá podido por unha circunstancia, que é a cantidade de impedimentos que está habendo agora. Eu vou dicir, un gordo que está aparecendo xa, que está asomando a cabeza cada vez máis, que é o precio da electricidade, por exemplo, que vai influir en todos os prezos de todos os materiais e todo o que hai. Que vai haber moita dificultad, non somente para os particulares, senón tamén para as institucións, están moi presionado económicamente. Vai haber, pois, o que comentaba fai un pouquinho don Mario, que vai haber alguna circunstancia que ao mellor obrigue a cambiar ou redactar de novo o proxecto ou modificalo ou adaptalo a novo prezo. Bueno, eso é unha dinámica que agora mesmo está xa constantemente condicionando o que se fai desde os concellos. Eu penso que esta é unha boa obra e realmente había outra que xa lle vou deixar a Ramiro Fernández que lle conteste, por exemplo, a don Mario en que consistía o primeiro proxecto, non? Pero este realmente faise aproveitando que se vai asfaltar toda dunha maneira ou doutra a rúa do Camiño Real, vai se asfaltar, vai se sinalizar con verticais e horizontais e tamén se vai arreglar ese cacho de beira rúa e ao mesmo tempo que se vai arreglar e arranxar e peñela ben e vai se ter en conta que ali hai un aparcadoiro que están sendo empregados, bueno, pues vamos deixar aquelo para que poida empregarse dunha maneira normal e con facilidade. E vaise aproveitar para arranxar todo o que sexa a cometida de pluviais residuais, tamén a cometida de canalización para o resto de servicios, como pode ser a fibra óptica ou pode ser cualquier outra cuestión, non? Así que vai ser unha boa obra, vai abarcar bastantes metros, non sei exactamente cales son, pero sí que vai abarcar todo aquilo que ten unha forma ahora mesmo de beira rúa que é preciso arranxar. E vais a arranxar, ao mesmo tempo vais a complementar a posibilidade de dotalo de servizos. E agora, para contestar a do Mario, se fai favor, don Ramiro, para dicirle como estaba a obra, porque razón ou como está o estado desa obra. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, por dicir que efectivamente había unha obra do plan único que era consistía no asfaltado da Camiño Real. Esa obra sacouse a licitación. Bueno, como explicou o alcalde ahora mismo, efectivamente non se adaptaba aos precios de licitación que hai hoxe en día, houve que facer unha modificación do proxecto. Ahora mismo está xa adaptado aos precios actuales. Esperamos que en breves, en canto teñamos a liquidación do presuposto feito, podamos volver a sacar a licitación e que seña atractivo para as empresas para poder facela. Estamos pasando en moitas obras que bueno, temos que estar adaptando os presupostos aos precios actuais. Seguindo máis longe, tiñamos presentado unha obra en Rosalía de Castro, no Parque Rosalía de Castro, que efectivamente, temos aí un problema, somos conscientes del, que xa tiñamos preparada para sacar e evidentemente, triplicaron os precios en algún caso de algún material e non pudemos sacala. É dicir, estamos esperando, como xa dixen, a ter a liquidación do presuposto feita e a ter a posibilidade de tirar de remanente para adaptar todos estes proxectos, poder inyectarlles cartos, que é o que fai falta, para poder sacalos. O mismo que a obra da grada do campo de fútbol. A grada do campo de fútbol, como ustedes todos saben, xa non se puido facer porque a empresa adjudicataria da obra renunciou a ela. Houve que volver a modificar o proxecto, que subeu nunha cantidade importante, e estamos esperando, eu espero que a mediados do mes que ven xa teña feita a liquidación do presuposto e podamos botar mão dos remanentes de tesorería para poder inxectar o crédito ese que fai falta para esa obra e poder licitalo o antes posible, porque entendemos que son obras urxentes e obras que queremos sacar adiante. En xeral, as obras ahora mismo son un xeroglífico poder sacalas, porque os precios varían prácticamente dun mes para outro. Xa lle digo que neste caso en Rosalía, un proxecto que fixo a arquitecta técnica municipal, que puxo un precio dunhos bancos que íbamos poñer ali, en 2 meses triplicaron o seu precio, con lo cual nestas circunstancias prácticamente é imposible ir a seguro no tema das obras porque xa che digo, as empresas non se fan cargo deles. Eso é así e esperemos que esta obra en principio está feita pola
pola arquitecta técnica municipal nos precios actuales. Esperemos que cando demos a cabo a licitación, pues os precios non se disparen, como está pasando últimamente, e podamos ter empresas que queiran facer a obra, porque se non temos empresas que queiran facer a obra, por moito que licitemos, pues non vai ser posible facelas. Moitas gracias, señor alcalde. Moi ben, don Mario. Ben, primeiramente, por alusións que se referiu aquí o alcalde do Bloque Nacionalista Galego, efectivamente a nós non nos soen invitar, pero non pasa absolutamente nada, nós non nos vimos enfadar, nin vimos reclamar iso, que sí, cando veñan os delegados do goberno, os delegadas do goberno, conselleiras, conselleiros, persoal do directivo de Augas de Galicia, de Portos de Galicia, de Costas, do goberno do Estado, da Xunta de Galicia, non fai falta que nos inviten, pero cumpran con Burela. O que prometen que o fagan, porque son varias, cuantiosas, as obras e compromisos que teñen esas institucións con Burela, que o interesante sería que cumpriran. Nominalmente, sobre todo á cabeza, por exemplo, o tema da EDAR, que pues, sería bon que os conselleiros ou conselleiras encargados e competentes e responsables desa obra, porque aí está tan vinculado tanto a Augas de Galicia como Costas de Galicia, Costas do Estado, polos seus informes, que cumplan dunha vez con Burela, non? Volvendo un pouco ao rego, ata hoxe dá esa casualidade que a persoa que está de público da Rúa Camiño Real, pois sí, é certo que había deficiencias e é necesario correxilas, facendo as obras, o voceiro do PP indicou varias das caídas que pode haber. Outra que se me viu á cabeza é que era necesario tamén, que é unha rúa na que tamén se soen sufrir algúns cortes de luz, non sei se a veces por mantemento ou porque son cortes reais de luz, e como é un problema que sabemos que persiste en gran parte da vila, temos demandado esa obra que aparece que sería posible xa no anterior plan único, incluso nos orzamentos, por recordar que se antes posible se leva a cabo esa obra de reparación do sistema de alumeado, e así eviten os cortes de luz, porque é unha rúa que cando falla algo, si que é unha rúa que na que se produce moita oscuridade, evidentemente, é unha rúa de moito tránsito, sobre todo as últimas horas da tarde e o comezo da noite, de moitos rapaces e menores que van e veñen, por exemplo, dos centros escolares ou das instalacións deportivas, entón por iso sería importante que polo non se produciran cortes de luz. Non, nos mostramos o noso apoio ao proxecto porque parece-nos que é necesario. De feito, ano pasado xa cando iba a outra fase desa obra xa nos parecía necesario e positivo que se inclúe no plan único, e por iso vamos estar a favor. Moitas grazas. Moitas gracias, don Mario. Don Manuel. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, no tocante ao acto do Parque de Rosalía, isto é o que mencionou vostede, sabe como se chama iso, pola súa parte? Falta de previsión. Falta de previsión. Se vostede tivera previsto ese acto, como debe, non habería estes problemas. Polo que dixo, falta de previsión. Parece ser que no tema da visita portuaria lle molestou a nosa presenza. Confirmas o que acabamos de dicir. Acaba de dicirlo, molestoulle a nosa presenza. Nós non temos nada que explicar. Nada que explicar. Nós acudimos a onde se nos invita. Cando se nos invita e se podemos acudir. Nós non temos que explicar nada. E dalle vostede as explicacións a quen estime oportuno. Nós non lle temos que explicar absolutamente nada. Entende? Nada. No tocante ao prezo da luz, que se están queixando amargamente da subida dos custes, dos proxectos e tal. Ben, señor Llano, señor alcalde, vostede trouxo ao pleno algunha moción para instar ao goberno central para que tome medidas no tocante ao pleno da luz? Trouxo algunha moción a este pleno? Xa lle digo eu, non. Non. Señor Pillado, no tocante ao EDAR, que comentou vostede, ten razón, vale? Pero pregúntelle ao señor Llano, no tocante a EDAR, a problemática que se pode dar coa modificación a nivel estatal que fixo o goberno socialista, sobre a lei de costas. A ver que problemática pode haber coa EDAR. A mesma problemática que hai agora mesmo que a empresa que se iba a instalar no único polígono industrial que hai en Burela, no polígono portuario, a empresa do Salmón. A mesma problemática que hai. Mire, señor Llano, vostede dirá o que queira sobre o plan único.
pero ao escondelo do debate plenario, ao escondelo, a diferencia do que fixo no resto de ocasións, o que vostede fai é tratar de evitar que saquemos as cores. Algo que, por outra banda, é difícil no seu caso. É difícil. Non se ruboriza por nada, absolutamente por nada. Por exemplo, ao esconder o plan único do debate plenario, evita que lle preguntemos por que este ano non hai unha asignación neste plan para a Feira do Libro. Tal e como se houbo ano pasado. Por que non hai este ano unha asignación para a Feira do Libro? Neste intre, permítame que faga un paréntese. Señor Díaz, non lle tome a mal aos libreos de Burela o que pasou o ano pasado coa Feira do Libro. Non lle tome a mal, Teno que entender vostede. Nós xa asumimos que o señor alcalde non o vai a entender, pero vostede sí que o ten que entender. O primeiro é atender aos seus negocios. É do que viven, non lle tome a mal. Señor alcalde, ao esconder vostede o plan único do debate plenario, o que fai é tratar de evitar que lle digamos, unha vez máis, que a asignación para a protección civil é ridícula. 1.500 euros. O apartado con menor cuantía dos 15 que figuran no plan único que vostede aprobou vía decreto. Ao esconder o plan único do debate plenario, señor alcalde, vostede trata de evitar que lle preguntemos por que este ano se reduce a aportación para a loita contra a COVID-19 duns 68.000 euros que había o ano pasado para os actuais 3.000 euros. Sí, xa sabemos que nos dixo que había unha gran estocaxe no almacén do Concello, unha gran estocaxe, mas, aínda, con esta estocaxe, a cuantía redúcese, coa estocaxe incluída, calculamos que serán uns 58.000 euros o que hai, 3.000 do plan único, máis uns 55.000 euros que teñen vostedes estocados, isto supón unha reducción cando menos duns 10.000 euros. Bueno, vou tomar un poquinho de auga, parece ser que hai xente que ten ganas de falar, sin ter turno de palabra. Podo seguir, señor alcalde? Parece ben? Vale, moitas gracias. Isto supón unha reducción, como dicía, cando menos duns 10.000 euros con respecto á aportación feita o ano pasado. Parecelle prudente isto, señor alcalde? Parece prudente semellante reducción? Vostede saberá. A pesar de todo o exposto, señor Llano, dado que esta parte do plan único que vostede trae hoxe aquí é unha obra xa demandada, entre outros polo Grupo Municipal Popular, nós non nos imos opoñer á mesma. E xa para rematar, señor Llano, vémonos na obriga de volver a denunciar unha nova mentira pública dita en sede plenaria por vostede. No pasado pleno dixo, está grabado, que a ACIA estaba de acordo coa nova ordenanza, que o seu goberno aprobou para subirlle o custo da vida aos veciños e veciñas da nosa vila. Por certo, seguimos esperando que vostede publique unha comparativa de prezos que desminta a falacia que vostede dixo no último pleno de que esta ordenanza non lle ia subir as tasas á veciñanza de Burela. Seguimos esperando. Se non a publica, queda demostrado que vostede mentiu tamén nesta cuestión. Pois ben, tras a reunión efectuada polo noso grupo coa ACIA de Burela a semana pasada, por certo, tal e como se nos manifestou na mesma, o único grupo que ata o de agora se reuniu coa nova directiva para interesarse polas súas inquedanzas e tratar de axudar no posible, estamos en disposición de afirmar que vostede mentiu. Non a nós como grupo municipal, non nos mentiu a nós, senón a toda a veciñanza da nosa vila ao afirmar que a Asociación de Comerciantes estaba ao tanto da ordenanza e que estaba de acordo con ela. Moitas grazas, señor alcalde. Don Manuel, temos que mirar o precio dun atril e usted poise no atril para dar un meeting. Porque ven aquí usted a dar un meeting. Non, hai xente que pode estar máis ou menos tal, pero é un meeting o que usted está dando. Tiñamos un punto na orde do día e usted non o tratou nin o 0,0 por 5%. Tratou outras cousas. Ven así, cos seus apuntes, está ben que trae cos seus apuntes. Dice, por que non nos chama vostede os portavoces? Eu chamei no este para contallo do mercado e que saliu unha nota de prensa baseado no que eu lle contei. Pero como se me pode fiar de usted, señor? Como pode facer unha cousa así alguén ao cual se lle manifesta unha confianza e me parece
o que lle digo eu na prensa. Home, por favor. Quere que o chamemos aquí para que vostede tuvo a gran oportunidade de dicirme cousas co plan único, porque lle mandei isto fai moito tempo. Claro, dice, por que lle saca a protección civil? Bueno, as bases dicen que como máxima protección civil 4.000 euros a base. Non é unha cantidad moi desmadrada, se son 1.500. Pero que usted que cree? Nosotros falamos con protección civil e xamelle quanto vas a necesitar máis ou menos este ano. E dixo, además non dicía nin os 1.500. Dixo, pues ponemos 1.500. Quero dicir eu que nosotros sí que na transparencia, na preocupación de que se pode levar a cada sitio é o mellor que se pode facer. Vou dicir unha cousa. Hai un programa de actuación que eu penso que é fundamental este ano na empregabilidade de xente, que subimos a 12 empregados, no cual se vai gastar 127.000 como mínimo, ven e procede de sacar do COVID, porque o COVID é certo que había o ano pasado 68.000 euros, pero o ano pasado había unha preocupación polo COVID, había unha serie de cuestións que nos preocupaban, como era o material. Este ano o material, máis ou menos, está contemplado, e sí que hai un stock dese material abundante, que pensamos que nos vai chegar. Esperemos que en pouco tempo podamos xa sacar as mascarillas e andar por aí sin elas e ir preocupándonos de outros temas sin necesidade de estar sempre pendientes de que é o que hai que aplicar no COVID. O sea que fíxose un rebaixe subxetivo e obxectivo derivado da cantidad de cosas que temos. Encima, faise para mellorar a empregabilidade e axudar a moita xente a ter un emprego durante X meses, uns máis, outros menos, aquí no Concello de Burela. E levouse para o SAF 5.000 euros máis do ano pasado. O sea, o ano pasado eran 40, este ano son 5.000 máis. Por qué? Porque consideramos que, pois iso é o máximo que se podía poñer tamén. Por qué? Porque é bom para a xente que precisa esta axuda, pois poida ter a da mellor calidad posible. E nada máis, señor don Manuel, porque o que ven vostede aquí é tratar de xustificarse, dice, vou largar aquí todo quanto poida, pero realmente quero que sepa tamén a xente que vostede non é de fiar. Non. E cando a confianza vostede aproveita, pero para machacar ao contrincante. Eso é aí le ve unha decepción grandísima con vostede, pero grandísima. Que empregue o que eu lle digo en confianza, porque o mañá é mercado. Xa lle digo tamén que tiraron fuegos, estos que acabaron co mercado, acabaron con todo, mañá temos 130 peticións para vir ao mercado de Burela. 130. E ustedes, acabo de dicir usted na primeira intervención, hai xa xente de Burela que tamén se mete con isto, porque claro, xa non solamente somos os partidos, dicindo que acabáramos co mercado, que non sei cuánto, pero vamos a ver, como se pode ser tan pouco serio? Tan pouco serio. Digolle que le ve unha decepción grande con vostede. E dice, chámeme aquí, non o chamo, se non ten unha grabadora. Por qué? Porque usted vai empregar a que o chame e que lle faga unha... Digo yo de verdade, foi por confianza, igual que foi por confianza, e mandolle onte, ao mesmo tempo que me entero eu, de que podíamos facer unha... Por que non? Os chavales voluntariamente dixeron, podemos, por que non? Vou dicir o que non. É que non nos chamamos porque así non figuran e non nos vemos, pero vamos a ver. Pero como podemos estar ainda con estas cousas a estas alturas das nosas vidas? Usted, se quere que o chame, se quere que lle conte cousas, se quere tal, ten que demostrar que podo confiar en vostede. E non facer esa barbaridade, cando vexo outro día o que escribe na prensa, pois, que quere que lle faga? Eso sí que é problema. Se queremos aportar, estar todos máis ou menos ao unísono, que xa e un pouco de oportunidade de facer as cousas e que lle atenda as súas suxerencias e tal, pois estamos para iso, pero se as vai empregar para outras cousas, pois é mellor que non. Isto non é unha competición da política. Dice, non, é que así fan estas cousas para sacar votos, pero que está pensando nos votos nestas cuestións. Habrá que pensar no pueblo. E iso que estamos facendo, espero que ven, e que de resultado que se note este ano, porque temos moitas cousas pendentes que realmente queremos que sexa unha realidade inmediata, como é este proxecto que vamos a aprobar agora mesmo. Así que, votos a favor do proxecto. Ben, por moitas gracias. Unanimidade. Por moi ben, por moitas gracias. Non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias.